Ola de novo, que tal? Estamos xa de volta en tempo de entrevista nun preguntoiro no que hoxe por unha vez imos falar de boas noticias. Xa saben vostedes que Galicia conseguiu ter un dominio propio na internet, unha identidade propia na rede. Conseguiuse grazas a moitos anos de esforzo que foron capitaneados pola asociación Punto Gal. A persoa coxe nos acompaña e o seu presidente Manolo González. Boa noite, benvido. Ola, boas noite. O primeiro darlle a nosa noraboa, aínda que xa sei que vostede defende que isto non foi un logro só so da, da asociación Punto Gal, non? senón de toda a sociedade. Non é que o defende, é que é a, a, verdade. É, foi prácticamente unha teima, unha obsesión de, de todos os promotores da asociación Punto Gal que esta asociación fose un lugar de encontro eh e non de confrontación nunca, non? No que estivesen representados absolutamente todos os sectores, todas as ideoloxías, é que ninguén que tivese interese pola lingua, pola cultura galega, polas novas tecnologías, se sentise excluído, non? Por iso eh, nós insistimos en que eh este é un logro de toda a sociedade galega ou polo menos da parte da sociedade galega que apostou por logro por el. ¿no? Se un logro en sí mesmo evitar no. a confrontación, non? Porque hai determinados temas que parecen que siguen sendo sensibles. Sí, pero uh, tamén parece que este é un feito exemplar. Eh, cando se presenta unha iniciativa, por difícil que sexa, eh, dunha maneira clara, dunha maneira diáfana, con capacidade para ilusionar, eu creo que se pode conseguir sempre, non? E eh, eh, pode conseguir mediante a colaboración. Eh, pero o, que, o que fai falta é ter ideas claras, ter capacidade de aglutinación e ter sobre todo moita capacidade de diálogo, non? Uh -huh. Porque moitas veces eu creo que nos enrocamos nos nosos posicionamentos ideolóxicos e isto mm, casi sempre é restrictivo, non? Creo que temos que procurar sempre unha mentalidade máis aberta, unha mentalidade de colaboración, unha mentalidade de, de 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 ilusionar a todas as persoas independentemente do do seu punto de partida, non? Bon, antes de falar do que significa termos ese dominio.gal xa xa aprobado, quixera fazer un pouco de historia, non? Porque ás veces votando a vista atrás e vendo o que custou conseguir algo, dáselle o valor que que lle corresponde. Estamos a falar dunha loita que comezou hai xa anos, no ano 2006 constituíase a asociación quen quen foi, non o promotor desa idea, quen dixo Galicia ten que ter o seu propio dominio. Ben, pois foi un conxunto de persoas de de distintos ámbitos, persoas do mundo da eh, da información, dos medios de comunicación, eh persoas do mundo tecnolóxico, eh, sobre todo do, do ámbito das eh, telecomunicacións e eh, de informática e eh, tamén persoas do mundo cultural, eh? Entón, eh, bueno, eh xuntáronse un grupo de persoas e decidiron eh un pouco a imitación eh do que acababa de conseguir Cataluña, que no, uh -huh. o ano anterior, o 2005, eh iniciar o proceso para para lograr un dominio .gal para para a lingua e para a cultura galega. Eh como disti, foi un proceso longo, foi un proceso longo eh moito máis do que esperábamos ao principio, porque nos contábamos que nun prazo de dous anos mm, estaríamos en posición do dominio. Pero o feito é que a ICAN desde o ano 2006 non abriu un prazo para a presentación de novas candidaturas hasta o ano pasado, que foi cando, cando nos fixemos a proposta. Mentre tanto, foi eh, un camiño, home, eu non diría que especialmente dificultoso, pero sí laborioso. Non? Nos tivemos que andar prácticamente correndo detrás da de ICAM por, por todo o mundo, en Lisboa, nos Ángeles, en Corea, en, en todos os sitios onde se reunía a ICAM, ali eh, procurábamos ir nós para darlles a coñecer en primeiro lugar a existencia de Galicia eh, en segundo lugar eh, que nós temos unha lingua unha lingua cunha tradición de, de moitos séculos que temos unha cultura uh, propia e tamén presentarles un pouco a nosa sociedade e as razóns polas que necesitábamos un dominio propio non? <laughs> Digo usted, andar a correr non por todo o mundo atrás deste deste organismo que chegaría algún momento no que dirían, aquí están os pesados estes dos galegos, outra vez eh, pues, reclamando. ¿no? Pois, pues, <laughs> teño que dicir que eh, o nome de Punto Gal eu creo que foi unha das voces que en determinado momento resoaba con máis intensidade e, eh, e eh, con máis insistencia dentro, dentro da ICAM. Eh, eh, eu creo Non hai absolutamente ningún membro da ICANN que non coñecese que era Punto Gal, porque estábamos dando continuamente a, a vara e... Eh, Eh, ademais, isto eh, sí que implicou determinada dificultade, porque, eh, como sabes, os membros da ICAN, eh, os de determinados comités, renovanse periódicamente. Uh -huh. Entón, moitas veces, xa, cando tiñas hm, la, a información introducida dentro dun comité, que todos coñecían o que era Galicia, que era a lingua galega, había un cambio do, do sustancial na composición do do comité, había que empezar outra vez a a traballar, outra vez a, a falar, outra vez a convencelos, outra vez uh -huh. era un un pouco un, un labor de fai desfai, e volve volva construir, pero, uh -huh. pero pero así é a vida, non? Que foi máis duro traballar caican ou traballar ca propia sociedade de galega para convencernos a todos de que era positivo ter este dominio? Eu creo que as dúas cousas eran necesarias. Non? Era necesario o traballo diante da ICAN, como te dicía antes, para, para facer la conhecedora da existencia de Galicia, da lingua, da cultura, pero é sobre todo de algo moi importante que era as características peculiares que ten a sociedade galega. Porque eh Galicia ten unha parte importante da súa poboación dentro da comunidade autónoma, pero ten unha parte tamén moi moi importante na diáspora, esparcida por todo o mundo, non? Eh, este é un feito no que nós insistimos moito diante da Aican porque consideramos que a consecución dun dominio lingüístico que identifique Galicia, a lingua, a cultura galega e a sociedade galega, independentemente do lugar do mundo en que estea, é fundamental para lograr a cohesión social de, de, do que se chama a galeguidade. Non? Uh -huh. Oxe hai cantidade de non só emigrantes, sino fillos e netos de emigrantes por América que queren sentirse galegos. Non? Eu creo que a través deste de, de dominio.gal que é unha vía, digamos, para que manifesten a súa vontade de ser galegos. É o que me dicías antes do traballo dentro da comunidade. Claro que hai, había que facer eh, un traballo de explicación aquí dentro da sociedade galega por que queremos un, un, un dominio punto gal. Non? Eh, había que facelo a sociedade, pero había que facelo tamén convencer as forzas políticas, e quero dicir que dentro do, do ámbito político tivemos unha receptividade extraordinaria desde, desde o primeiro momento nos tivemos o apoio no primeiro momento do goberno bipartito hein? e apoio total, despois tivemos o apoio total do do Goberno do PP, pero non só iso, sino que tivemos o apoio tamén de todas as forzas políticas e tivemos o apoio tamén de todos os grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. Por lo tanto, digamos que houve unha concitación de de vontades desde o punto de vista político que que facilitaron moito o traballo, non? E tamén tratamos de convencer a outros entes, a cantidade de entidades culturais e de asociacións de empresarios non só daqui, senón de, de outros países do mundo eu que sei, a Asociación de Empresarios Galegos de, de México, cos que uh -huh. fomos falar e de outros países explicándolles as vantaxes que para eles terían eh a consecución deste dominio é eh, eh, pedindo tamén o seu apoio e a súa colaboración para para logralo, non? Creo que non atopamos ningún sector que non fose receptivo a as nosas explicacións e, e, as nosas ideas e, e, creo que por isto temos que estar enormemente agradecidos. Non? Pois pues lembranos a nos que é o que lles dicía non? a todas estes axentes sociais, políticos, cando pois iso, lles ian explicar que era beneficioso para nós termos este dominio punto tratábamos de levar a mensaxe de, importancia que ten ter un dominio uh, propio para nós, no. En primeiro lugar, o ter un dominio.gal nunha plataforma como internet é mm, eu um, hai unha palabra da que non me gusta abusar que é histórico. Eu non diría que é un un feito histórico, pero que é un fito decisivo para o futuro da lingua e da cultura galega. E cada vez que alguén abra no ordenador, no, en internet, é eh, un, un enderezo que acabe en G-A-L, está se dicindo que hai un sitio que se chama Galicia, que hai unha lingua galega, que hai unha cultura galega. Esta é unha propaganda que está actuando día tras día, tras día, tras día, dunha maneira totalmente gratuita, sin costarnos nada. Non? É dicir, o, o primeiro gran elemento decisorio ou decisivo de cara ao futuro é o ter un carné de identidade, unha identidade propia que lle está recordando o mundo e independentemente de que estean na India, na China, en, nos Estados Unidos, que existe Galicia. Non? Eu creo que isto xa en por si sí só é un feito decisivo. Pero, en segundo lugar, eu creo que o ter un dominio.gal é fundamental desde o punto de vista da cohesión social, é, o sentirnos todos copartícipes dentro de dunha plataforma como é in, internet que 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 produciu, digamos, os cambios sociais, que uh -huh. que que produciu, é, é é que é o futuro. Eu creo que quen non estea presente en internet nos próximos anos prácticamente non vai ter visibilidade, non vai non vai existir, non? e por tanto eu creo que desde o punto de vista da cohesión social é fundamental tamén. Pero ademais eu creo que tamén eh, o feito de posuirmos un dominio oh, que nos identifique de, dentro da rede eh vai nos axudar a sentirmonos máis orgullosos de nós mesmos, non? Vai a, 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 a contribuir que aumente a nosa autoestima, o sentirnos tan importantes como a outros, uh -huh. eh, tan importantes como cando un italiano figura con dominio.it ou cando un... Uh -huh. un, un, un os catalans, non? Os a catalans de, a punto .cat ou francés.fr. francés <laughs> punto e, .fr. No? Uh -huh. eh, desde, desde o punto do de vista técnico tamén é moi importante eh, o posuir un dominio.gal E vai facilitar moito a todos os internautas o acceso a información sobre Galicia, sobre o galego sobre a cultura galega. E vai tamén ser un elemento uh, trascendental para optimizar o funcionamento dos buscadores uh, en in, in internet. Por tanto, desde o punto de vista uh, este técnico, creo que tamén é un feito uh, fundamental. Uh -huh. E, e mesmo desde o punto de vista económico e, Hoxe cando eh, contratamos un dominio.es ou un dominio.com un dominio.org uh -huh. e os cartos que pagamos pois prácticamente van para fora de, de, de Galicia non? Cando contratemos un dominio.gal os cartiños poucos que nos vai de que nos co vai... Xe, investir aquí e van quedar aquí. E non só iso, sino que no momento en que a explotación dos dominios xere beneficios, todos os beneficios que xere vanse investir na promoción do galego na rede e, e vanse investir eh, digamos na, na promoción do galego nas novas tecnologías. Uh -huh. Polo tanto, eu creo que eh, non ten máis que vantaxes o feito de ter este dominio eh, que, que me parece sustancial de cara uh -huh. ao futuro. No? Quédame con ese punto, no que vostedes facía uh -huh. referencia, que ter ese dominio punto gal, pois pues é bo para a nosa autoestima. Sí. E pregunto, oye, temos a autoestima da para querer utilizálo, unha vez que está aprobado. Que expectativas teñen <coughs> vostedes de de peticións de de, bueno, pois pues, iso. Eh, 2. .1. Eu eu espero que sí. Eh, non teño moi claro que que neste momento os galegos teñen autoestima que deberían ter, no? E eh, isto é moi grave, é moi grave, sobre todo pensando no futuro do país, cando hai alguén persoalmente ou comunitariamente que non se sente orgulloso de si mesmo, uh -huh. é unha situación preocupante. Eu creo que algo disto eh, está pasando en Galicia, uh -huh. no. Eu creo que en Galicia temos moita falta de ideas que nos ilusionen, de transmitir eh a creencia de que podemos, non? e Eh que temos capacidade para para peleixar polo noso futuro, no? Eu creo que estamos un pouco faltos de persoas que nos transmitan eh uh -huh. esas ideas. nos estamos convencidos de que con respecto ao dominio.gal sí que saberemos transmitir a conveniencia uh -huh. e a necesidade de que a xente se se suba a este a este carro e esperamos que probablemente no primeiro ano mm, nos mm, gustaría nos chegar aos 8000 dominios, non sei se o se o conseguiremos, pero sería unha unha cifra que permitiría digamos, cubrir todos os gastos que, que xere este dominio. Eh, creo que a autosuficiencia é un objetivo que temos que procurar cumplir desde o primeiro momento. ¿no? A asociación ten que poñer en marcha campañas publicitarias, non? Bueno, así decirlo, supoño sí. que tamén para convencernos disso, sí. que, que do mesmo xeito que hai, bueno, que pues, en día que falando galego non se vai a ninguna parte que non se pense tamén que por levar o punto gal pues, estamos máis limitados, non? Non, que va, non? nunca é unha limitación. É o orgullo de, do propio, da cultura propia, do ser propio, de, de, é o orgullo da nosa historia, é o orgullo de, de ter os pais que temos, uh -huh. é os avós que temos. Eu creo que iso leva a todo o mundo. non? É, nunca podemos renunciar, renunciar a isto. Agora, ábrese un período, digamos, que <coughs> eh, nas relacións coa ICAM, pois hai que solucionar unha serie de problemas de tipo administrativo e de tipo técnico, eh, nos trataremos de, de, aproveitar este, este período para lanzar eh, unha campaña de, de promoción, de información para captar eh, persoas, empresas, entidades que, que contraten o dominio.gal. Do en todo caso, ainda hai que esperar uns meses non? para sí, poder solicitar. Eh, <coughs> Sí, agora eh unha vez que mm, asinemos o contrato que ainda está sin asinar uh -huh. coa coa Ican, eh vaise abrir un período de de sunrise onde hm mm, vai haber unha especie de impás eh no que se vai ofrecer eh un, a posibilidad de contratar dominios únicamente a certos sectores, uh -huh. eh, a certas entidades, entidades públicas, entidades relacionadas coa lingua e coa cultura galega, eh marcas comerciais, empresas que están inscritas nunha nun, base de datos que posúe a propia XICAN e que teñen, digamos, prioridade para reservar os seus dominios sobre sobre os demais, non? Unha vez que que se pase este período, entón será cando se abra ao público en xeral, eh nos estimamos que isto terá lugar no primeiro trimestre do do ano que vén. Uh -huh. Bueno, e a asociación a transformarse agora, non? convertirse en fundación é a opción que se baralla. Si, sí, estás estudando oh, neste momento cal será a mellor figura xurídica administrativa mm, para a entidade que que xestione o o o Punto Gal, e parece que quizais a figura máis a caída sexa da dunha fundación como como está ocorrendo por exemplo en Cataluña co co cat, ¿no? Eh, pero bueno, é algo que temos que ainda darlle algunha volta, tamén negociar pois coa Xunta, con outras entidades públicas a ver eh a ver cal consideran que é a mellor figura, ¿no? Iso xa é o de menos, non? O importante é sí, sí, que no, se conseguiu no, claro. o o sí, o logro. O feito, o feito trascendental e iso é iso é algo do que todos podemos uh -huh. sentirnos satisfeitos, eu creo que que orgullosos. Bueno, pois pues, rematamos o noso tempo, moitísimas grazas Manou por acompañarnos hoxe e tamén polos seus esforzos para para que poidamos presumir de que xa temos identidade propia tamén na internet, non? Nada, moitas grazas a vos por dar a oportunidade de, de visibilizar un pouco este, este logro que é un logro de todos. Non? Bueno, moitas gracias. Pois, xo dito, ata aquí chegou o noso tempo. Poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8 e cuarto da tarde. Grazas por estar en aí.